Son filla de galegos, son filla da emigración. Eu fun criada completamente en castelán, na miña casa non se escoitaba o galego, a daquelas conversas a media voz que tiña meu pai e miña nai nun idioma que a min daquela facía moitísima gracia. Sí, Eh, a miña integración en Galiza, cando cheguei, tiña 13, 14 anos, foi eh, completa. Eh, non tuve ningún trauma, para min foi unha cousa maravillosa, aprendín a bailar baile galego, eh, e empecé a estudar o galego, eh, ia con miña boa a semear as patacas e o millo e a rejar polas noites, aquelas horas intempestivas, no brao, cunha luz de pila, pero facía todo en castelán, porque miña boa que tiña un galego precioso, que ademais os seus... Sua familia vinha toda de Portugal e, imagina, de buscar riqueza. Pois comigo falaba un idioma que ela pensaba que era castelán e a min faciame moitísima gracia o que ela falaba. Bueno. O meu compromiso co galego chega máis tarde que azquecedo. Sí. Eu xa estaba tra traballando na televisión de Galicia. Traballaba en galego, do que eu aprendera na escola, non? pero non era realmente consciente. E eu comecei a ter un compromiso co galego cando comecei tamén a ser consciente da miña realidade social e política non? que acontecía no país. Non? E, e comecei a darme conta que o espazo que, ocupa, que ocupaba, xeográficamente, Galiza, modulaba, bueno, estaba atravesado por un idioma que modulaba a miña presenza no mundo e a miña actuación tamén no mundo, non? Entón, bueno, pois aí comezou o meu compromiso co galego. E tamén por coherencia, porque eu xa traballaba co galego na televisión de Galiza, e a min as pesetas daquela, e o que me daba de comer, e o que me sigue dando de comer hoxe en día, é o galego. Así que tamén por coherencia. E, non foi doado eh, sigues sen ser doado, porque, bueno, acaba de escoitar un montón de experiencias do que temos que enfrontar todos os días, os que temos ese compromiso co galego e queremos seguir mantendo, non? Para non tirar pois, o trapo, e dicir, bueno, hasta aquí xa chejou, non soporto máis, non? Vou em, entrar xa no tema, pero quero vos contar dúas historias, dúas anécdotas, eh, que, que son moitas as que me pasaron en 30 anos de profesión, en 30 anos de compromiso co galego, pero estas dúas son, bueno, que me apetece contalas. Cando eu galeguicei o meu nome, porque a min, miña nai puxome María Nieves, eh, fun o xulgado a regularizar a miña situación con papeles e todo, eh, que isto non pensar ti que foi unha cousa unha andrómena, non, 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 non. ali, e ese día houve certo cachondeo co funcionario que me tocou, non? que fun ali, oi, quero facer os papeles para galeguizar o nome, ai, Que te queres cambiar el nome, dice. No, no me quero cambiar el nombre, quero galeguizalo, nada máis, non. Dice, bueno, mujer, pues ya que estás aquí, pues solo el nombre, Pero mujer, ya que estás aquí, cámbiate los apellidos también, ¿no? Ya aprovechas, haces todo el trabajo, pero así con un retintín y un cachondeo que dicen, oh, madre, mía, o que hai que aguantar". Bueno. No meu ámbito laboral tamén dicen o mesmo compañeros, vou galeguizar o meu nome, por favor, chamade me Neves, sei que non vai ser doado, porque son moitos anos de nieves, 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 pero, por favor, facede o esforzo. Houve moita xente que o entendeu, pero houve moita xente tamén que colocou un sorriso así de medio lado na cara, non empezou a dar así a cabeza como dicindo, bueno, xa está esta coas andrómenas do galego e coa súa teima. E logo contarei vos isto co respecto eh, ao meu nome, e isto tamén ten que ver co o meu nome eh, vou vos contar o, o enfrontamento totalmente aberto que teño como meu médico de cabeceira. Sí, é así. O meu médico de cabeceira chama Antonio. Ben, eu cando vou ao médico, que últimamente teño ido bastante, la era, a idade é o que teño, vou bastante, eu estou ali na xa de Agarda, e xa é o médico coa súa lista, Antonio, xa é coa súa lista, mira, non? E cando me toca a min, colle di... María Nieve Rodríguez. Pero cada vez que vou. Bueno, xa puxe unha reclamación aos cercas que, por suposto, non me contestaron. Non? E eu reclamo, oi, mira, por favor, é que aí está mal posto o nome. Non, non, no, Neves. E te, pois pues, chámeme Neves, non me chamo María Nieves, chámeme Neves. Dice, bueno, mujer, contestación, bueno, mujer, e a ti que máis te dá? Que te importa? Nieves, Neves, é a mesma cosa eu o meu. Leo a cartilla, eh, fago un pouco de pedagogía, e chamo xa Antonia. <laughs> ya sabéis, hombre, la costumbre que más dá, Antonio que Antonia. Así se lo dije, así yo dixen a él, non? A él fode un mundo. E a min préstame tanto facelo mal, Podería seguir contando anécdotas estas así esta noite, pero imos entrar no tema, porque sempre me din, jo, ja, digo galego todo mal, todo mal, todo mal, acontece che cada cousa, e dice, no, oxe non, hoxe non, hoxe vou facer unha reflexión amável sobre os medios de comunicación por que son tan necesarios para a pervivencia da nosa cultura e tamén do noso idioma. Así que ímosalo. Bueno, xa sabedes que hai unhas semanas deronlle un premio a unha película galega, a cuncha de ouro no Festival de Cine de Donosti. Eu li moitas cousas, non? E en, as, en todas as noticias que eu lia repetíase pois algo con, constantemente, unha idea que eh, flotaba por aí. E a idea era esta. A película Rodada en, a, a rodada en galego e portugués. A película foi rodada en galego e en portugués. A película O Corno, a directora Jaione Camborda. Película galega rodada en Galiza e feita por unha muller que leva moitos anos, moitos anos traballando en Galiza. Bueno, pois esa idea era eh, película rodada en galego e portugués, polo tanto, na película vaise falar galego e portugués. Buah, E outros titulares que teño aquí porque non nos aprendín de memoria e que quero lelos tal cual, saco os óculos, que lástima. Rodada en gallego e portugués, o corno se convierte en outra apuesta por las lenguas cooficiales en el cine español, Vogue Spain, toma trilingüismo. El primer triunfo absoluto de una película gallega, también de la primera hablada en gallego, LVG. O corno está rodada en gallego e portugués, la ser. El drama O corno rodada en gallego, el país. Es la primera película en una lengua cooficial en gallego que gana el máximo galardón en el Festival de Cine de San Sebastián, el diario.es. O corno de Jayone Camborda fai historia ao gañar a cuncha de ouro cun filme en galego, TVG. Vedes o patrón, non si? Sí. Moitos deles destacan a lingua da película. E é curioso porque eu non lín E corrixime se me equivoco, que o millor se me escapou. Non lin titulares tipo A película Barbie, rodada en inglés, éxito de público en Galiza, en España, poñediido que queirades. O Sol do Futuro é unha película de Nani Morete, sorprendentemente rodada en italiano. Ou la película Cinco Lobitos rodada en castelán gaña o Festival de Cine de Málaga. Que quere decir isto? Que para moita xente en moitos medios aínda é noticia cunha película se rode en galego e que acade premios. Se cadra o que queren dicir é que aínda que este rodada en galego, bueno, a película é boa, podes ir a ver o cine. Sabedes, non? Bueno, isto ten moito que ver con este debate que levamos moito tempo e últimamente aínda máis con isto da hexemonía cultural, non si? Eu, eh, hai uns anos, deronos un premio ao meu compañeiro Manuel Barreiro e máis a min, facíamos un programa de radio, un podcast, un podcast, a lo ver, eh? Eh, sobre banda deseñada, e dennos un premio. Bueno, e nos chamaban pois, medios de comunicación para facernos algunha entrevista, algunha preguntinha. A primeira pregunta sempre era por que facedes en galego? Quieto aí, espera. Espera, vou pensar por que o fago en galego. Será porque estamos en Galiza, será porque falo en galego, será, non sei, porque o galego é unha lingua como outra calquera, porque me peta, porque nos petaba, ou simplemente porque é a nosa. Vos credes que en algunha ocasión alguén lle vai preguntar a Iñaki Gabilondo ou a Julia Otero por que utilizan o castelán na radio española. E todo isto vai derivar no título do meu relatório. Non sí. si. A que non sabedes cal é o tema que máis nos gusta, que máis voltas lle damos na cabeza e que máis nos pon os que traballamos nos medios en galego. Pois sí, precisamente, os propios medios. A historia dos medios en, en galego Eh, pode ser un guión dunha película o relato dun conflito. A película pode se chamar por un puñado de dólares ou se queremos tirar de, de referentes propios encallados. É certo que a creación dos medios propios galegos, dos medios galegos, obedeceu máis a unha manobra política que a unha verdadeira intencionalidade de dotar o país de estruturas e superestruturas propias. Pero había que facelo. E cando se fixo, oi, pois truxeron cousas boas. A mí vense a cabeza dúas delas. A primeira é a mirante ferramenta que temos para a transmisión interna e externa da nosa cultura. E, en segundo lugar, contribuíron dun xeito fulcral a crear o noso audiovisual galego. A súa creación non foi doada e o seu mantemento non vai ser doado, E, sobre todo, polos tempos que vivimos de plataformas e dunha presión globalizadora brutal. Por iso, hoxe en día, temos que defendelos moitísimo, con moita forza, e exixir, por favor, que se cumpla a lei que o rexe, que regula eses medios, que eu creo que a lei menos coidada e menos cumplida do que de hoxe en día. Os nosos medios galegos foron fundamentais para, para mm, rescatar por de alguna maneira a nosa tan maltratada lingua, incluso por nos mesmas. Esa ferida crónica, ese debate ao redor da ortografía e da normativa, dinos que que bueno, que hai algo aí que non acabamos de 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 de, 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 de pechar, non? De poñer en riba da mesa e de falalo e de resolvelo, non? Pero aparte de de ser folclore no, te, no tema da, da lingua, tamén o que o que supuxo foi unha, un impulso da autoconciencia fomos quen depoñémonos diante dun espello e de recoñecer esa grande capacidade que temos humana, técnica e creadora en galego nun sector moi novo, nun sector netamente posmoderno que dirían os franceses. E vou máis alá. Os medios públicos galegos foron chave para impulsar un sector económico que entón, como dicía aquela película, eran continxentes e agora son necesarios diría máis, estratégicos. Dicía Chano Piñeiro, director de cine que naceu aquí ao lado, en Forcarei, el dicía, facer cine en galego é posible, máis sobre todo é necesario. Os nosos medios públicos son unha ferramenta valiosísima para poder construir un presente e un futuro como a sociedade e como a pobo. Creo que a estas alturas e despois do que escoitamos aquí durante toda esta tarde noite, a ninguén lle cabe dúbida que o Xabarín Club foi fulcral. Como tamén foi fulcral aqueles programas iconoclastas nos que Antón Reixa proclamaba o sitio distinto, ou aquel chambo de Belén Rigueira, que nos poñía o día da nosa escena musical e que miraba directamente aos ollos aquela modernísima MTV. Lembrades, Porque os nosos medios públicos galegos son fundamentais para a construcción da nosa cultura pop. Por iso, insisto, hai que defendelos moitísimo das ameazas, tantas ameazas que veñen de fora como as que veñen de dentro. Que eu creo que son as piores. As de fora veñen da man do capitalismo de servizos e da globalización. E as de dentro, pois veñen, Joder, non sei como decilo... E que o villor paso catro anos máis en currar, joder. Da súa peculiaridade, do que hai aí dentro, que, que, como, como vamos chamar iso, non si? Falaba da globalización e diredes vos, bueno, xo está esto, todo mal, globalización, isto, non sei que... Non, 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 trae cousas boas, non? E aquí falánse moitas cousas boas que trae todo iso. Eh, por exemplo, pois, eh, os avances tecnolóxicos, todos os procesos que hai ao redor disso, internet, que nos leva a todo cara a unha democratización da comunicación. Chupi guai. Pero trae cousas malas tamén. E unha das máis graves, para min, penso que é a desaparición por asimilación. Ollo, a nosa cultura e o galego pode ficar nun simple floco folclórico, pintoresco e místico. Porque imos ter que aguantar, xa estamos aguantando, moita presión, como a pobo pequeno, como a cultura minorizada e como o idioma minorizado que non menor. Eu creo que a estas alturas, creo que ninguén dúbida da utilidade do galego. E máis, da inexorável necesidade de termos os medios públicos como vehículo de transmisión de ideas. A CRTVG é a chave das noces como a ferramenta contra esa globalización brutal que nos trae modelos moi pouco flexíveis, moi pouco amables, que non empatizan para nada coa diversidade cultural europea. E é tamén un dos recursos, acerro de un dos recursos máis fermosos e tamén máis útiles que, que, temos para para aprimorar, como digo, esa palabra tan bonita, para potenciar para coidar e para usar a nosa lingua como verdadeiro tesouro que o é se queremos que sobreviva. Porque unha lingua que se usa é unha lingua que non desaparece. Son moitos os retos aos que se ten que enfrontar o noso audiovisual nestes primeiros anos do século XX. E o resultado, de, do resultado desa, Dese de socatira, dese, de non quero dicir batalla, nin gerra, eh, dese de tira e a frouxa vai depender que esta ferramenta tan bonita, tan valiosa que temos siga funcionando, e vai depender tamén o futuro, en boa parte, en boa medida o futuro da nosa lingua. A lingua, buah, a lingua é a Mirande, obra colectiva que entre todos e todas as galegas construímos. Así que, por favor, coidémola, como tamén temos que cuidar os nosos medios. E por qué? Porque son parte de nós. Gracias.